Chámome Anxo Moure, dende pequeno criéime mamando cinema e, bueno, pues ao chegar a un certo tempo cumplín a miña ilusión, que crear un cine propio, un cine na aldea, un cine común, un cine para todas e todos. Cinema Palleiris. Realmente as nenas e os nenos de Chantada teñamos un universo que era a bicicleta, que era o río onde nadábamos e que era o cine. Quisen compartir esa cultura e ao mesmo tempo quisen compartir esa esperanza que para min é o cine. E grazas á Federación de Cineclubes collo un proxector de 16 milímetros e entonces empezo a viaxar por escolas, por barrios, por aldeas, divulgando cine. E claro, avanzando, un día nos dimos conta que neste proxecto que teñamos aquí, que é un proxecto pedagóxico, pensamos, un grupo de personas, que este pallar podía albergar un cine. Alguna locura realmente cando pensamos isto. Sabes que nos pallares se almacenaba, non? Aquí estamos almacenando tamén, non almacenamos palla ni millo. Estamos almacenando imaxes, estamos almacenando sons e, sobre todo, estamos almacenando educación e estamos almacenando algo moi importante, que son lembranzas. Aquí se ten proxectado en Super 8, en 16, en 35 e xa en digital. Ata, temos feito talleres de zootropos. Estas primeiras andainas do mundo da imaxen que dan voltas para que os nenos vexan a evolución do cine. Aquí xa pasaron máis de 3.000 nenas e nenos. E que parece increíble, moitos nenos, incluso podría decir, algún adolescente nunca entrou nunha sala de cine. Veñen nenos de Escairón. Entón, estas butacas, algunhas son do cine de Escairón. Estas butacas, os nenos, estuveron sentándose os seus avós. Os seus avós, cando nesta comarca os cines se enchían. É algo fermoso. Pero este, para moitos, é o bautismo de cine. Este cine non é un cine personal, senón un cine colectivo. As portas están abertas, estiveron abertas. E estarán abertas para todo o mundo que teña algo que proxectar, algo que contar, algo que cantar ou algo que imaginar. Nos encontros que facemos, sempre hai uns cafés. E mentre a xente vai e colla as súas palometas, é que hai xente coméndose unha empanada e tomando un viño da Ribeira Sacra. Xente, no cine suelen marcharse todos. Aquí non hai unha proxección no que a xente non se queda a conversar. A conversar sobre que lle parece, pero a conversar dentro dun pallar. A falar, a decir o que lle gustou, o que non lle gustou. Eu sempre me fixo nunha cousa da película. Espero que remate a película porque eu quero ver onde se rodou esa peli. Porque eu entendo que a pantalla é unha vela branca. E que isto entendo que é como un barco, como un barco. No que despegamos ata onde está, ata onde nos leva a pantalla. Creo que algo do que tamén a Ribeira Sacra pode estar orgulloso. Ao mellor a xente que pasa por aquí, alguna dela, ao mellor, pois lle queda esa experiencia de poder decir dentro de moitos anos había un cine dentro dun pallar que se chamaba Cinema Palleiriso. E eu ali ollei unha película.